o que imos a instar é ao Goberno a continuar cunha xestión eficiente de Sogama, rebaixar o canon que se cobra aos concellos pola xestión dos residuos sólidos urbanos e, a súa vez, garantir que todos os que están recibindo o servicio que lles presta Sogama cumpran coas súas obrigas contractuais. E entendemos que é un bo momento para reflexionar sobre as medidas que debe de tomar o Goberno ao respecto, particularmente no ámbito da educación e da colaboración cos entes locais. Nese senso, presentamos unha proposición non de lei que procura incentivar que o Goberno no ámbito educativo realice actividades en relación coa comunidade escolar, tanto desde programas formativos para a prevención da violencia de xénero dirixidos ás asociacións de nais e pais de alumnos, dos centros educativos, a elaboración de material didáctico, a realización de xornadas de formación e, no ámbito das administracións locais, a dinamización das mesas de coordinación contra a violencia de xénero. Unha comparecencia da Conselleira de Medio para explicar as propostas de outros grupos que se proposicións non de lei. A primeira é relativa a en concreto, como ustedes saben, como consecuencia do déficit de